As prioridades recorridas nestes acordos reflicten un compromiso claro cunha sanidade pública orientada á mellora dos resultados en saúde, á sostibilidade do sistema e ao reforzo da prevención e a promoción da saúde como eixo fundamental. E todo iso co paciente no centro do foco. Afrontamos un contexto complicado, marcado polo envellecemento da poboación, unha maior cronicidade, a complexidade clínica, a innovación terapéutica e, moi importante, o déficit de profesionais en determinadas especialidades. En ese marco, mantemos a nosa aposta por constituir un sistema sanitario máis accesible, máis seguro e tamén máis humano. A través destes acordos, as áreas sanitarias adquiren o compromiso de xestionar o día a día da sanidade pública galega, guiados sempre por un conxunto de indicadores que son coherentes con as liñas estratégicas marcadas pola Consellería de Sanidade. Como singularidade, este ano podemos destacar, en primeiro lugar, que os acordos definen só 53 obxectivos de xestión, un número moi inferior ao de outros exercicios. Por exemplo, no ano pasado foron 71, coa finalidade clara de priorizar mellor, elevar as metas e facilitar o seguimento efectivo dos compromisos adquiridos. Eses obxectivos están agrupados en torno a tres grandes eixes. A asistencia sanitaria, que acada o 60% do puesto total, con indicadores orientados a resultados en saúde e a calidade da atención, os recursos humanos, cun 20% dos indicadores a procura do benestar dos profesionais dos Sergas, e os recursos económicos co 20% do peso restante buscando a xestión máis eficiente e a sostibilidade do sistema. En definitiva, pretendemos seguir avanzando cara a un sistema sanitario público eficiente e cohesionado con medidas eficaces que teñan un impacto real na saúde. Un camiño no que a mellora da atención á saúde mental, a integración asistencial e a reducción dos tempos de espera a cirurxías, consultas e probas están entre as metas máis destacadas. Mirade, cando en abril do 2024 o Conselleiro de Sanidade tomou posesión do seu cargo, o que dixo nunha das primeiras comparecencias era que nos Sergas e na Consellería de Sanidade nos íbamos a dedicar basicamente a dúas cousas. Unha, a coidar da saúde dos galegos e das galegas e a coidar dos profesionais que nos coidan. E iso está aquí imbuído. A folla de ruta destes acordos de xestión que, ademais, están plenamente relacionados coas grandes estratexias da Consellería e do Servicio Galego de Saúde. Isto que vai a garantir é que todos os centros, todas as áreas sanitarias, todos os niveis asistenciais vayan sempre nunha mesma dirección. O que buscamos é un modelo asistencial que sea máis accesible, máis seguro, máis humano, centrado nas persoas e tamén nos seus profesionais, como dicía, e orientado aos resultados en saúde, que é outra das grandes notas que hai que resaltar nestos ADX. Bueno, os acordos de xestión son contratos basados na confianza, pero tamén na avaliación rigorosa. O que definen son obxectivos claros e indicadores concretos para que se poda facer un seguimento continuo, que nos permite dar ou pasar dunha cultura de medios, insisto, a unha cultura de resultados en saúde e, ademais, permitíndonos render contas coa cidadanía. Os obxectivos, xa sabedes que se dividen en tres grandes grupos, desde logo que ten máis peso, son os asistenciais, que leva o 60%, por iso aproveito para agradecer públicamente a todo o equipo da Dirección Xeral de Asistencia Sanitaria que está aquí sentado, que traballaron moitísimo para acadar estos ADX.